Abolado o dragón. É un gran misterio, é unha conmoción. Temos que pillar abolado o dragón. Entre todos os misterios ten gran emoción. É un mundo alegre, un país encantado. Entre todos moi contentos poderemos atrapar. Hai cousas preciosas nas que se transformar. Coller o espacio na nube e así poder viaxar. Aventura cometa, vámonos a buscar, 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 buscar. Por mares e montañas e polo universo enteiro, tentando lle arrumbar o dragón milagreiro. E así a volar por fin con esto estará. Tentarémolo dunha vez, agora xa non hai perigo. Cos meus golpes e o meu bastón conseguirei traer dunha vez o dragón. Temos que buscar abolado o dragón. É un gran misterio, é unha conmoción. Temos que pillar abolado o dragón. Entre todos os misterios ten gran emoción. É un mundo alegre, un país encantado. Entre todos moi contentos podremos